Ola a todos, hoxe imos en Alalá vivir unha das festas máis tradicionais e máis fermosas da cidade de Ourense, a Festa dos Maios, a Festa da Primavera, o inicio do ciclo natural. O ano pasado, non sei se vos acordades, estivemos en Vilafranca do Bierzo. Vimos o que eran os maios vivos, os maios mozos. Aquí en Ourense tamén houbo maios vivos, pero agora, sobre todo, o que se fan son maios tradicionais e maios artísticos. Son estas figuras preciosas que temos detrás, que se fan con madeira, con musgo, carrabouxos, tela de saco, cordeles, e todo isto acompáñase con coplas. Hoxe imos ver todo o proceso de como se celebran os maios aquí en Ourense, que é unha tradición, por certo, antiquísima. Hai quen di que ven da prehistoria, tamén hai quen di que ven dos romanos ou dos gregos. Veña de onde veña, en Galicia sempre foi unha festa moi celebrada, e xa vos dicía, sobre todo aquí en Ourense. Ainda como unha época lá a finais do século XIX que estiveron a piques de desaparecer. Alguén se lle ocurriu facer un concurso e desta maneira revitalizouse esa tradición que, como vos decía, estaba desaparecendo. Agora os ourensáns volven a facer maios, así que hoxe ímolo disfrutar intensamente. Señores, comeza a primavera e morre o inverno. Benvidos. Cando as últimas chuvias de abril desaparecen e chegan os primeiros raios do sol, a natureza está nos dando un sinal. Comeza o novo ciclo natural e a vida empeza a rebulir de novo. Para os nosos antepasados que souberon vivir do froito da terra desde sempre, ese sinal era interpretado como a morte do inverno e o nacemento da primavera. Era un momento de volver a traballar o campo, de sementar as novas colleitas, e iso para un pobo labrego e festeiro como o noso é un motivo de celebración. E así, deste xeito tan sinxelo, comezou hai miles de anos a Festa dos Maios en Galicia. Os homes comezamos a construir monumentos vexetais para honrar a primavera. Hai moitos anos existían os maios vivos, é dicir, que as persoas se vestían con prantas e constituían o propio maio. Pero este costume, como outros moitos, non chegou ata os nosos días, polo menos en Galicia, pero iso sí, aínda mantemos os maios figurados nas zonas de Pontevedra e Ourense. No Alalá de hoxe, xa o vistes na presentación, imos quedar en Ourense. Aquí a Festa dos Maios é que viva en forma de concurso, un concurso que non premia só os maios máis fermosos, senón os que están mellor feitos segundo marcan as tradicións. Pero os maios poden ser moi distintos, así que se establecen dúas categorías segundo tipo de maio. É fácil entendelo. Por unha banda, hai premio pro mellor maio tradicional, que son estes, os que teñen forma de cono ou pirámide. A súa orixe pérdese no tempo. Deles sabemos pouco, pero é posible que a súa forma sexa unha ofrenda aos montes, concretamente ao pico sacro. Nesta categoría hai moita competencia, pero imos vos presentar os concursantes máis novos, a Asociación Xuvenil Asmorga. Representa a vida e as plantas que brotan por a chegada da primavera. Ten un musgo ao redor, carrabouxos, xestas, flores. Os da Asmorga non o teñen fácil para gañarlle o resto dos maios tradicionais porque este ano hai moito nivel. Non me digades que non son preciosos. Aínda que se falamos de nivel, na categoría de maios artísticos non é para menos. Xa vedes que son distintos. Estes teñen a forma que o artista lle queira dar, desde esceas da vida cotiá ata monumentos da cidade. Imos vos presentar os concursantes máis antigos, a Asociación Rabo de Galo. Isto é estilación, é facer a estila. Trata de enfocar un pouco o que era o estilador, que iba aos bairros e que ali que recollían a uva e facían a aguardente, non? Lorinda e os amigos de Rabo de Galo tampouco van ter fácil porque a competencia xa vedes é tremenda. E o xurado, ese sí que o teñen difícil, porque no concurso dos maios non só se premia o mellor monumento de maio tradicional e de maio artístico, hai unha terceira categoría importantísima, o premio ás coplas. As coplas son composicións rimadas e con moita retranca que acompañan o maio e critican con humor a todo o que se poña por diante. O que máis sabe de coplas é este home, o señor Amando, todo un veterano que ademais fai o maio en solitario. Sí, señor, como oídes. El só fai o maio e escribe as súas coplas. Leva 60 anos facendo e un montón de premios gañados. Pero claro, Amando é un poeta e ata ten nome artístico. O octoxenario solitario, porque son en solitario. Mira, Amando, pero ti escribindo coplas eres... Eu facendo coplas eu tille polas orellas aunque sea o Padre Santo. Aunque sea o Padre Santo. Vamoslle dar un reposo a Galicia e a España. Galicia terriña querida, España nosa nai patria. Torna a florecer neste bello Ourense, vestido de xestas e de musgo verde. A cousa mudou por culpa da seca e o cambio do clima, pobre natureza e pobres de nós.
se non atopamos unha solución. En Rabo de Galo sentimos decepción, pois os do Concello non nos prestan atención. En Rabo de Galo sentimos decepción, pois os do Concello non nos prestan atención. As vivendas sociais de Rabo de Galo xa non as verán nin os máis rezagados. As vivendas sociais de Rabo de Galo xa non as verán nin os máis rezagados. Está de capa caída, esta é nosa mellor festa. Hai que revitalizar para que non desapareza. Tendo en conta que o maio é unha honra á natureza, é lóxico que o principio básico e inexcusable para a súa construcción é que o material co que se faga ten que ser natural, natural do monte, enxebre, auténtico, sen manipulación do home, materia orgánica 100% procedente do monte e do campo. Iso é moi bonito, amigo. O campo, como o campo non hai. A capital tamén hai cousas bonitas, pero son artificiales. Material prohibido é aqueles alambres. Sería moi fácil poñerlle unha alambradiña desas e despois poñerlle as flores e as coser, e era coser a cantar. Pero precisamente o difícil do maio para facelo é eso, que hai que coserlle o musgo e hai que poñerlle todo sin que sea alambres, sin que sea tela metálica, sin que sea nin estes alambres, nin isto, nin nada deso. Todo cousa natural do campo. O campo é a cousa máis bonita que existe. Na primavera en todas as fechas. Como nós somos moi curiosos, viñemos cos amigos da Asociación Rabo de Galo para ver como fan eles, porque igual que Amando levan moitos anos construindo mallos. Coñecen todos os recunchos e saben onde hai que mirar, aínda que o que buscan é un material moi escaso, difícil de atopar, o ouro verde, o ansiado musgo dos mallos. Bueno, o musgo hai que buscalo prácticamente en zonas húmedas, non? E depois según para o que se vai a emplear, porque, por exemplo, se buscamos neste terreno que estamos agora, pois suele ser un musgo bastante gordo. Cando fai falta musgo fino, delgado, temos que ir ás peñas aos penedos. E é cando sale o musgo bo. Este musgo, por exemplo, adaptase porque xa non ten nada de terra por baixo ni nada, é un musgo solo. Entón, esta hora, por exemplo, vamos a moldear nun brazo en calquer sitio, facemos isto e queda carallo todo, queda axustado á muñeca, ou a muñeca onde se poña. Como todo material preciado e delicado, o seu manexo ten que ser coidadoso e paciente, porque no musgo está a clave do éxito ou do fracaso do mallo no concurso. Hai que ir pouco a pouco, capa por capa. A primeira hacia arriba, despois a outra hacia abaixo, unha así por apa, unha hacia arriba e outra hacia abaixo. Outras das pezas fundamentais dun mallo son os carrabouxos. Son un elemento decorativo, pero ao contrario co musgo, os carrabouxos son fáciles de atopar, pero ás veces difíciles de coller. A ver, Suso, toma, mete aí. Están complicados de coller aquí, Dependendo de onde os queres colocar, pois son máis grandes, máis pequenos, todo seleccionas por tamaños. Fúranse, méteselle fío e é o que fai que se adorne o mallo. Todo no mallo ten que ser natural, sen abonos nin podas, así que ollo tampouco valen as flores do xardín. Teñen que ser silvestres, como as das uces. Será porque as horas de monte buscando material e as horas de preparación son as mellores, as que realmente fan vivir e desfrutar da tradición. Os veciños de Rabo de Galo, por exemplo, teñen un rollo estupendo entre as uces, as socias cos socios e os socios ca presidenta. É a mellor muller que temos que leva a pasar por Rabo de Galo, É a mellor muller, moi atenta, moi agradable, son moi boas mulleres todas, colaboran moito e fan todo o que poden. Eu estou encantado, e máis, agora tivemos un curso de risoterapia no local, había 15 das 6 mulleres, eu era o único home que estaba, así que figúrate. Unha vez conseguido o material, por fin imos comezar a facer un mallo. O primeiro de todo é revisar o que temos, para saber en que parte da figura usaremos un ou outro tipo de musgo. Así que antes de nada hai que separalo dunha forma moi concreta. Como? Atender as indicacións de Pili. E tratamos de que vaya de poñer sempre o que sea máis igual pois nas diferentes partes. Os musgos son distintos dos outros. Entonces que vaya sempre pois máis igual o máis igualadiño posible. Mira, por exemplo, este musgo non pegaría aí ben con este. Aquí o traballo en equipo é fundamental e todas as pezas deben estar correctamente engranadas. Mentres o equipo das mulleres con Pili á cabeza separa o musgo, o equipo dos homes con Neo Mando vai preparando a estrutura do mallo. Pero ollo, que todo ten a súa técnica, non é tan fácil. Empezamos de arriba para baixo, Lorenzo. Mira, así. Chegamos abaixo por evitar material.
O material non abunda, certo? Ahora todo é plástico, ahora todo se ven en plástico. Entonces, xa algunhas veces montámoslo en sacos deses de plástico e descalificados. Trae agulla e todo. Moito equipo, moita engranaxe, pero ao final son as mulleres as que teñen que socorrer o equipo dos homes. E menos mal, porque senón habíamos ter feitura de maio ata xuño polo menos. E aínda nos queda, hai que rematar de coser o musgo ao saco e despois decorar o maio cos carrabuxos e coas uces. As mulleres traballan que dá gusto, esta é unha maravilla. Que faz das mulleres? Que traballan que dá gusto, non se enfade, señora. E isto é en armonía, e como temos que traballar todos en armonía, pois vamos levando a cousa como podemos, non cabe dúda. Un fala da novia, outro fala do mozo. É iso. E é cando se pasa un pouco de porque as noitiñas e tal, que se está un pouco, tomas unha cerveciña, é unha reunión familiar, este é como unha casa de familia. O secreto do rabo de galo que xa leva moitos anos facendo, e ese é o secreto máis. E foronlle pasando os pais aos fillos, e os outros somos heredeiros, vamos quedando aquí e somos heredeiros. Temos que facer o que eles nos deixaron. Unha cousa que nos quixeron deixar claros de rabo de galo é que o maio que vedes fixéronos realmente para ensinarnos a nós e a vós como se fai un maio. Pero iso sí, pro concurso presentarán o maio do alambique, porque, señores, o concurso é cousa seria. Levamos premios prácticamente casi todos os anos. E suelen ser primeiros. Temos anos de levar o primeiro e o segundo premio. Libraremos esta vitrina e poñeremos o premio que me imagino que levaremos nós. Todo se ha dito de paso. É aquí o mestre atresando do... No, aquí somos todos maestros, nada. Estábame dicindo aquí a Lorinda que os homes, tamén os de rabo de galo, son un poquinho machistas a hora do tema dos maios. No, eso sí que no. Aí hai participación de todos, lo dije sempre e sigo dicindo. A ver, Lorinda, gallego, que tal? Fala perfectamente. Bueno, é verdade, eu que dicir, a ver, os homes gustalle levar a voz cantante. A muller dice, bueno, a muller vale para coser o musgo, é moi xeitosiña, ahora as mulleres van facer isto. Non hai moita idea de que, a ver, a muller que idea trae, a ver, que faga algo. A ver, Né. No, discrepamos. Ten que perdonar a presidenta, porque con moito respeto, pero mire, son cuantas mulleres hai na directiva? Iso sí, temos que dicir que a maioría somos mulleres. Somos 8 mulleres. O zapateiro cuantas non ten no goberno? Non sei, ahora somos máis, casi, Bueno, hai máis que homes. Entonces, nas de rabo de galo é como o zapateiro. Son des máis mulleres que homes. Entonces non hai machismo. Aí nós faemos a cousa en votación. Este ano en rabo de galo traémolo maio moi aclamado. Traémolo pote da augardente, poden probala e quedaren quentes. Traémolo pote da aguardente, poden probala e quedaren quentes. Levántate, Maio, que tanto dormiches, pasou o inverno e non o sentiches. Unha flor moi linda dixome oído, xa veñen os maios co seu colorido. Moitas horas nos pasamos neste fogar dos maiores e ben contentos estamos, pois con nós somos mellores. O tránsito, o paso do inverno ao verán. Son ciclos de moita mudanza, de moita transformación, e a primavera é o máis emblemático e o máis significativo porque é o ciclo de apertura, ¿no? Donde realmente se produce a floración, a entrada dos primeiros froitos, o anuncio dos que van a vir no verán. A orixe dos maios como concurso está datada, pero a súa orixe como festividade, como ritual de celebración, pérdese no tempo. Si sabemos que ten relación con outros antigos ritos do ciclo de maio que louvaban a morte do inverno e a chegada dos novos gromos da primavera. Ritos como ramos ou como lume pan, que é isto tan fermoso que vedes. Na primeira noite de maio, mozos e mozas percorrían as leiras con fachicos prendidos para pedirlle aos deuses que ese ano houbera boa colleita. E así, xusto esa noite a primeira de maio, os campos enchíanse de lume. Lume pan, que che dan, cada espija seu toldán. Lume trigo, que che dijo, cada espija seu pantrijo. Lume avea, que che dea, cada espija súa meda.
Era unha tradición alumbrar o pan. Antes ibase correr polas fincas co lume, dabas unha volta por todas, botábase despois todo nunha morea, facendo unha hoguera aí. Despois íbamos alá para outra veiga que temos alá embaixo, cos colmeiros, os rapaces, todos cos colmeiros encendidos, o mellor queimábamos algo uns aos outros, e había todo centeo, e íbase a alumbrar ao centeo. O facían para que realmente as colleitas saliran millores e para eles a colleita era o máis importante, porque era do que vivían e era do que comían. Lume pan que che dan, cada espija seu toldán, o toldán é unha medida, entonces era como que as espijas sean tan grandes como para que cada unha dé un toldán de millo, non? Que agora é, pois eso, xuntarnos e prender uns fachos, pero que para os abuelos, bisabuelos, tatarabuelos, sí tiña un significado moi importante. O rito do lume pan, como outros moitos, acabou por perderse. De feito, en Ourense, unha das claves para conservar a tradición dos mallos foi a súa transformación en concurso no ano 1917. Aquel ano, Lamas Carvajal e Prado Lameiro decidiron que era a mellor opción para revitalizar a festa, que daquela estaba a piques de desaparecer. A cousa saiu ben e durou case 100 anos, pero agora parece que os mallos necesitan outro pequeno empurrón. Para iso convocouse o Foro dos Mallos no ano 2005, todo un intercambio de ideas que quedou recollido para sempre no libro Levántate Maio, publicado pola editorial de Xavier Paz. Creo que ninguén deixou de facer mallos en Ourense. O que máis e o que menos, directo ou indirectamente, a través dunha asociación de veciños, a través dunha escola, todo o mundo, nalgúna ocasión, participou nos mallos. E iso é algo que, en fin, é un capital que temos os ourensanos e que non é un capital pequeno. É bastante chamativo que a Festa dos Mallos se celebre, bueno, unha das máis importantes, se celebre precisamente en un entorno urbano. Sí, é chamativo. E hai outra cousa chamativa, ahora que o dis, e ao mellor era un momento de presumir un pouco. Presume. É curioso como a parte dos mallos sí que nos temos que vir a Ourense para poder ver, é o único lugar onde podemos disfrutar do ciclo festivo tradicional galego, non? Empezar con Nadal, co Entroido, cos mallos, o San Xoán témolo algo máis frouxo, pero acabamos con agosto e temos o ciclo completo. Mira, a ti está salindo follas, Sí, porque fun ao monte a apañar material e quedoume algunha na cabeza. Bueno, eu vexo que tío disfrutas intensamente, vexo moitos nenos por aquí, o que diste, era unha festa tradicionalmente onde cantaban os nenos. E enseguida se lles pega, non? Sí, onde mellor o pasan os nenos e os participantes, os non tan nenos, é todo o programa previo, toda a semana anterior ou os meses anteriores. Ir ao monte, obviamente, coller o material, pelexarse polo material, facer as coplas, discutir cal é máis bonita. É o que quero probar a ver se me deixan coser un pouco de musgo. Sí. Tesme conta desto? Vou dicir. Por suposto. Ven comigo. Hola. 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 Este maio fala. Fala. Que tal se está por dentro? Pois moi ben. Este maio chamase Vanessa. Leva unha coroa feita de xuncos, as florciñas estas son de urceira, algunhas levan flores de xesta, estas levan unha especie de capiña feita con xestas. Tradicionalmente a Festa dos Mallos era a Festa dos Nenos. De feito, moito tempo antes de ser un concurso, os mallos paseábanse polas rúas do lugar, incluso ás veces pedían froitos como castañas. No traxecto, os nenos ían parando, pousaban o mallo e cantaban as coplas dunha forma moi concreta. O neno que ia dentro do mallo sacaba a copla e o resto seguíano. Vinde ver o mallo de flores cuberto, como dixo Curros, naqueles seus tempos. O feito de que os nenos se meteran dentro do mallo para cantar as coplas tiña o seu sentido. Así quedaba máis claro que a denuncia é do propio mallo. Así que os políticos, famosos ou calquera que se vexa criticado nunha copla non se pode cabrear nin tomar represalias, porque o que critica, denuncia e canta é o mallo. Cantamos as coplas para os informales, todo acontecido por estes lugares. Falamos de política, falamos da cidade, tamén das noticias que hai da actualidade. Cun feixe de votos sen ninguna arte, para Eurovisión, o chiquilicuatre. Foi a gañadora ese chiqui que canta un tipo con pinta de friki. O chiqui mola mogollón, mas non é bonita para ir a Eurovisión. Os maios chegaron, ledos e contentos, e nos recibimos
recibímonos cos brazos abertos. Xa vedes que atento está o xurado ás coplas. Normal, porque teñen que decidir cal é a gañadora. E cal é? Iso saberémolo ao final. De momento hai que escoitalas ben, porque as coplas sempre falan de algún tema de moda na cidade. De feito, se repasamos as coplas antigas, podemos ir sabendo que pasou en Ourense nas distintas épocas. Para os que as facían, as coplas tamén servían como fonte de ingresos e ao imprimilas en papel e facer moitas copias, podían insertar publicidade e venderllas á xente. Non sabemos como se venderían daquela, pero este ano a cousa anda regular. Nada, mira o quiso, se marchou. Por favor. Nada, o tío non. O tío vendíalle aos rusos. Non me entendían, pero vendíalle. Os rusos? Sí, un matrimonio ruso veu aí e vendían. Teñolle vendido aos argentinos, a de todos os países. Van e levan as coplas hasta para Buenos Aires, marcharon coplas daqui, de Ourense, a lerse lá en Buenos Aires. Ese é bonito. As coplas, perdón, véndese polo donativo ou teñen un precio? No, isto é un precio, poñémoslle €1, significado, unha cousa por eso sí. Pero como a crisis aí está tan mala, que hasta dicen que estamos en crisis no maio. Está caro tamén, din que está caro. Dicen que está caro, entonces hai que poñer as coplas da oferta. Véndese pouco. Moitas das coplas históricas chegaron ata os nosos días grazas ao labor incansable de Xosé Fernández Oxea, máis coñecido como Ben Xosei. Foi este home quen recompilou unha importante colección de coplas ao longo do século pasado que agora podemos ver na Biblioteca Provincial de Ourense. O Ben Xosei foi un personaxe queridísimo na cidade. Amaba os maios e sabía todo sobre eles, o que lle serviu para participar varias veces como xurado na festa. Por certo, que diría el das coplas deste ano? Que se valora nas coplas? Nas coplas se valora a estructura e que o encadenamento das estrofas, por exemplo, tamén, por suposto, o espírito da copla que de xeito tradicional é mordaz, incisivo e crítico co que pasa ao longo do ano. Normalmente os políticos danlle moita caña. Eso tamén, eu creo que eso se valora e, dende logo, eu valoro positivamente. Este maio de que asociación é? Esta maio da Asociación Xuvenil Os Galos de Rabo de Galo. Andrés, ven, este Andrés é da Asociación dos Galos. Andrés, tes aquí a Isabel, membro do xurado, está tomando notas. A ver, que convence? Ben se ve desde lexos, incluso, que está cheo de detalles. Cheo de detalles. Detalles, bueno, impresionantes. Xa os chorros da fonte, que son non me diredes que non parece agua. Aquí ven amigos, o maio de novo para darlle palabras, cousas do povo. Todos hipotecados, non facemos o mes, mais chega unha ponte, marchamos, non nos ves. Gañou Zapatero, venceu nas eleccións, coitado de Rajoy, quedou sen vacacións. Os cartos dos premios queren agochar, e con chupachus queren nos pagar. Levántate, Maio, e pide xustiza para que non morra a nosa Galiza. A cousa está difícil pro xurado, así que mentres deliberan cales son os mellores maios e a mellor copla, nos ímonos co artista máis veterano, o señor Amando. Afinal, hai a intelixencia para entender as historias reales e verdadeiras que poño nas miñas coplas. Amando leva escribindo coplas en Ourense desde a posguerra e non estamos exagerando. O que non sepa el de coplas non o sabe ninguén. Ademais de escribilas, Amando colga no seu maio unha especie de pancarta. Estas son algunhas das pancartas de anos anteriores que, como vedes, vai reciclando como pode polas dúas caras. E que Amando ten tanto xenio literario que xa non lle quedan ocos onde escribir. Cando os turistas veñen a Santa Eufemia e Catedral, as pombas cagan por iles. E de Ourense fedendo van. Para escribir unha copla hai que ser poeta, claro, Para escribir unha copla ten que rimar. E para escribir unha copla hai que dicir as verdades, tirarlle polas cousas malas que fan, aunque sea o gobernador, o alcalde, aunque sea o jefe de Estado. Ter esa valentía, por un lado. Por outra, pois ten que ter pillería. Non vayas nunca al molino a moler porque te puede joder el molinero. Claro, pois, bueno, esas cosas é as que hai que poñer nos maios para que cause gracia. Así como agora as mozas e os mozos van ás discotecas e por aí cambian de luces, antes iban as aldeas, iban os fiadeiros, fiaban, e aí iban os mozos, os pillos, apagaban as luces, no do candil, de gas ou do aceite que había antes, e despois metían máis as mozas. E diso todo hai que pegar nas coplas para que cause gracia. E de paso contas historias dantes. Este maio é un reflexo dun de tantos carballos cheiño de carrabuxos que os incendios secaron.
Puxenlle flores do campo, como aos mortos, para choralos. Deus queira que nunca máis vexamos os montes queimados. Incendiarios, concienciaivos. Titulas as coplas o octoxenario solitario, porque son en solitario. Ti cantos anos levas facendo maios? Pois facendo maios levo uns 30, pero facendo coplas levo uns 60. Porque resulta que eu, claro, era o máis tolo e o máis vello. Porque levo... Xeches o máis tolo e o máis vello. Claro, sí. Porque de poetas, músicos e locos todos temos un pouco. E cando te plantexas facer un maio, que é o primeiro que pensas? Pois primeiro, A forma. ao mellor estou na cama desperto, estou xa imaginando como vai ser. E está no mismo, e de eu dixo, pois vou facer tantos incendios, vou ir contra os incendiarios. Entón traigo unha muestra do que son os incendios. O bonito que son os carballos da nosa Galicia, cheiños de carraboxos, e que queden secos polos incendios. Que leva este maio? Que leva? No, musgo leva pouco? Musgo non, o musgo leva noises. E dicen que o musgo que hai que restringilo, que está desaparecendo. Entonces eu é ecológico, non poño musgo. Eu poño un maio, carqueixas, uces. E o teu que é? Tradicional ou artístico? O meu é inxebre. Ourense é a provincia da nosa verde Galiza, que ten máis prestixio e fama no mundo en toda España. Está de capa caída esta nosa mellor festa. Hai que revitalizala para que non desapareza. Quen canta os maios contigo? Tamén os cantas ti solos? As coplas? Ao principio cantaba eu solo, pero agora a familia di, no, tú solo é unha vergonza, vamos a axudar. As coplas veñenme a axudar a cantar uns fillos. Mírame, non me digas que a estas alturas, despois de 30 anos, facendo maios ti solo, aínda te plantexas se é unha vergonza ou non? Para a persona é un mundo, se eu sou teño esa maneira de ser, non é vergonza, né? Vergonza é facer mal. E eu, antes ao contrario, eu gusto de facer ben a todos. Viñero maio que trae moitas flores, tamén as mociñas lle trae os amores. Unha flor moi linda, díxome oído, xa veñen os maios co seu colorido. Naqueles seus tempos alaban 100 anos, mas algunhas cousas sei que non mudaron, nen con outros ten, e por iso maio torna a florecer. Pois mentras uns o pasaban ben pola festa, na que, por certo, non faltaba ningún dos 3 elementos básicos e imprescindibles das festas galegas, é dicir, os gaiteiros, a banda e o pulpo, o xurado pasaba polos duros momentos da deliberación. Sufriron, foi difícil, pero por fin o xurado fallou os premios. Moita atención ao resultado. O premio ao mellor maio tradicional foi o maio do Fogar do Maior, que, por certo, tamén gañou a votación do público. Na outra categoría, o premio ao mellor maio artístico foi para a Asociación Xuvenil Rabo de Galo. Sí, o que víamos antes do grupo de Andrés, pero xuro-vos que non tivemos nada que ver, En todo caso, recordemos que a diferencia entre o maio tradicional e o artístico é que o maio tradicional só pode ter forma de pirámide ou de cruceiro e o artístico é de creación libre. E que nos queda? O premio a mellor copla. Non nos esquecemos, os gañadores foron os nenos da Esmorga. Pero atención, porque este ano houve outro premio honorífico. Para quen sería? Rematamos a entrega de premios facendo unha mención especial á persoa de Amando Iglesias pola súa trayectoria e a súa implicación todos os anos do seu maio. O homenaxe da xente dame ánimos para que siga loitando. É como todas as cousas. A un dase por ir ao fútbol, a mí dase por os maios e xa, logo vou xa pensar o que vou fazer para o ano que ven. Cheguei aos 85 e ainda estou vivindo con ganas, e con espírito xoven, como se fora tuvera 20. Agora que rematou o concurso e os músicos van dando os últimos pasos e as últimas notas, imos cumplir ca parte máis tradicional da festa, tirar o maio ao río. Isto que agora xa non se pode facer, antes era a parte máis fundamental da tradición, porque a auga é o símbolo de renacer e da vida, como o maio mesmo.
Como esta fermosa festa que desde hai séculos marcha ca auga do río ou da chuvia e volve con cada primavera, desde sempre e ata que os galegos queiramos e o gallá sexa por moitos, moitos anos.